Bueno, pois foi un ano de traballo intenso, pero eu creo que moi positivo, moi productivo e con resultados evidentes, non? Rematamos, pois, por exemplo, a conexión do rato co cinturón verde, o rato co Miño, rematouse a humanización e desdoblamento da Duquesa de Lugo, bueno, outra serie de obras que se fixeron por toda a cidade, e acadáronse unha serie de financiamentos moi importantes, falolle pois, dese novo norte que incluye, por exemplo, pois a segunda ronda ou unión da intermodal co centro da cidade, e da actuación completa en Adolfo Suárez, tamén en Fermín Rivera, que unha serie. E logo aprobamos uns orzamentos, que eu creo que son orzamentos ambiciosos, realistas, pensados na xente, para seguir dando servicios de calidad, modernizando a cidade e, sobre todo, sentando as bases do Lugo do futuro. Pois con tranquilidade, con responsabilidade. É certo, teño que admitir que é moi difícil que ocurran tantos contratempos, pero, bueno, eu creo que suprimos con esforzo, con dedicación, con ilusión, con ganas e con compromiso de moitos compañeiros e compañeras. Nese sentido, teño que darlle as gracias a todo o equipo e tamén a todos os servicios e a todo o funcionario en general. O exemplo do que vivimos o pasado pleno, que unha compañeira, a compañeira Olga, dando un exemplo de entereza e de valentía, de compromiso, pois que se desplazou desde o centro sanitario onde estaba para acudir ao pleno, porque se sabía que xogábamos algo tan importante como os orzamentos para esta cidade, pois é un exemplo da voluntade que temos neste goberno e do grado de compromiso que temos.